O patrimonio invisible é aquel que está ante os nosos ollos, pero que non somos capaces de velo, non están accesibles ao público. Do que se trata nesta semana do patrimonio invisible é traspasar eses muros, que as veciñas e veciños de Santiago coñezan o seu patrimonio. Hoxe te fixemos unha visita de excavación nos Catedral de Santiago, da época de Chamosolamas, como se desenvolveron con unha da historia. Fixemos unha revisión por diferentes ámbitos da catedral, comezando unha zona na que temos varias tumbas, e ali xa fomos para o que é a nave central, pudemos ver corpos de xente que está soterrada. O cruceiro ao sur, estivemos vendo o lugar onde estiveron soterrados os restos do bispo Teodomiro, e desde aí xa acabamos a lauda de Teodomiro. Temos un patrimonio en Compostela increíble, a gran maioría das veces descoñecido para todos os cidadáns. É interesantísimo que todos podamos acceder a calquera edificio nos que nós normalmente non podemos entrar. Recomendo todo. Notas inmediatamente unha enorme curiosidade, sobre todo que presten atención. Ampliamos a máis de 700 plazas, así temos 3.000 persoas inscritas en lista de espera. Moi difícil, porque hai moitísima xente, xa no momento colapsa. O patrimonio cultural desperta moitísimo interese, leva meses de traballo o estar petando diferentes portas que nos abran eses espazos durante determinadas horas o ano, incluso. Dar equilibrar para facer unha diversidade patrimonial maior en cada ciclo. Sempre van aparecendo novos lugares, algún temos aí xa na recámara, non se pode contar, porque senón facía esa sorpresa, pero sí que para próximas edicións estaremos coñecendo algún lugar que vai chamar bastante atención en Santiago.